Hoxe é o aniversario de Xela e teño un agasallo para darle. Parabéns de tu día! Sonia! Sabías que era o meu aniversario? Hola, amigas e amigos. Sí, hoxe é o día do meu aniversario. Sí, trouxenche un agasallo. Que ilusión! Podo abrilo? Abre. Unha camiseta, que linda! Vou a probar! Ai, grazas! Ai, un pouco pequena. Que talle? Non che entra. Espera un momento, Xela. Sí. Esto é un talle pequeno. Toma, Xela. Enganeime. Ai, a tua camiseta é esta. A outra é para Mini Baby, a miña boneca preferida. Ela tamén está de aniversario, sabes? Somos os bolechas, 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 seis irmáns máis un can. Os bolechas. Sonia está de aniversario. Patacas fritas, olivas, sándwich, refresco de laranxa, refresco de limón. Está todo. Podemos chamar os nenos. Xa podedes entrar. Eu quero refresco de limón. Podo sentar aquí? Ose sí que é o teu aniversario. Eu quero refresco de laranxa, un sándwich de queixo e outro de xamón. Ei, tamén hai uvas. Non son uvas, Loli, son olivas. Querida familia, como ben sabedes todos, hoxe celebramos o aniversario de Sonia. Sí. Sonia fai 3 anos, así que temos que dicirlle... Ala, e agora a comer. Ai, Pili, pásame as uvas. Que non son uvas, Loli, que son olivas, xa cho dixen. Eu quero refresco de limón, refresco de limón. Hai máis patacas na cociña, papi! Ai, Carlos, podes comer as que queiras. Quero pagar as candeas. Sonia, aínda estamos a comer. Espera un pouco. Eu quero pagar as candeas. Sonia, acauga! As candeas apágalas despois, cando comamos a torta. Despois non. Eu quero pagalas agora. Sonia, déixanos comer. As candeas apáganse coa sobremesa. Quero pagar as candeas para iso estou de aniversario. Non te enfades, Sonia. Xa traio agora a torta coas candeas. Sonia, hoxe pasa porque é o teu aniversario, pero non podes ser tan caprichosa. Quero pagar as candeas. Xa vou, Sonia. 1, 2 e 3. Como é a torta, papi? Ten un castelo encantado e un príncipe azul. Fora, chispa! Non sexas lambón. Xa verás, Sonia. É unha sorpresa. Parabéns no teu día, caprichosa querida. Moitas felicidades, moitos anos de vida. Que linda! Veña, Sonia, non tiñas tanta presa para pagar as candeas. Pois, apagas! Si, xa vou, Loli. Ai, que emocionada estou. É unha torta lindísima. Espera, Sonia. Antes de apagar as candeas, tens que pedir un desexo. Un desexo. Déxame pensar. Pide unha moto de carreira, Sonia, e despois deixas mandar nela. Que non valen cousas. Pois pide un gato non é unha cousa. Braulio, os gatos tampouco
vale. Tes que pedir amor, felicidade, sorte, algo así. Vou pedir que Amadeo sexa o meu mozo. Amadeo, mozo de Sonia! Sonia, non podes descubrir o de sexo. É secreto. É secreto? Sí. Pois vou non pensar debaixo da mesa. Pero... Sonia... Sonia, deixa de pensar. Apagas as candeas que quero comer a torta. Non tiñas tanta presa. Xa está. Ui. Colle aire de abondo antes de soplares. Vou apagar estas dun sopro. Non apagou ninguna! Sonia, sopra as chamas e xa verás como as apagas. Calade, que a poñedes nerviosa. Non apagou ninguna! Non me fan caso. Pois xa non os quero apagar, ala. Sonia, se non as apagas, non xa che cumpre o desexo. E Amadeo xa non será o meu mozo. Axúdote eu. Cuidado, Carlos, que ti és moi bruto. Sopra comigo, Sonia. Está moi ben. Grazas, Carlos. Agora cumprirase o meu desexo. Amadeo vai ser o meu mozo. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Falta chispa, e tamén queréis xogar. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, tedes nos que acompañar. Imos todos xuntos, vine connosco a cantar. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmãs máis un can.